Pois un pouco ese contrapunto, ese aquel de maxia, en que teñen sempre a oscuridade pairando sobre eles, que parece que os persegue, pero a través das lendas, Hoxe en día se traballa muitísimo máis, Sí. ¿no? E sigue estando, e aparte con muitísima máis crueldade moitas veces. antes tapábase máis tamén. Bueno, son cousas de nenos, caramba. De nenos. Porco e O tal, neno acelga. toda a vida. Pobriño, non hai dereito. Eu pensei que era cousa da miña nai que o inventaran, sabes? Dixen, "Ostras, Eu creo que aí inventan elas oín a todas. miña nai Sí, tal cual". y todas usan ese tipo de expresións que me parecía que había que recuperar. Y me apetecía seguir ese territorio de sombra y entrar na luz. Verdade, que temos aí... É o prototipo. Sí, exactamente. Pena daqueles bons tempos, cando te regalaban viño e cousas ricas de comer. Pues mira, Moitas